¿Te gusta cariño? Sí. Sí. No. No, no te gusta cariño. Este tiene un acento de Escocia o algo así. Ola, queridas persoas, ointes e espectadores. Benvidos a esta pequena aventura que será Irregulares. Xa iredes vendo como vai isto. O caso é que vamos ir facendo unas preguntas así pola rúa a xente que pase. Disto encargas Xenia, por favor, ven aquí. Nada! Con iso comezamos. Anda, tira para a cabeceira. Hola, buenos días. Soy alumna de tercero de la ESO. Hoy vamos a preguntar a la gente de calle qué opinan de cariño y si les gusta, pues vamos a la. ¿Cuál es tu sitio favorito de cariño? Cal é o meu sitio favorito de cariño? Aquí, o Paseo Marítimo. El puerto. Tamén. El muelle. Pois mira, o pueblo. Entero. Probablemente o Cabo Ortegal. Sería Porta Polida, pode ser. El Cabo Ortegal. ¿Qué mellorarías do pobo? Infraestructuras para novas empresas. Infraestructuras. Limpieza. Limpeza. Facerlle caso aos empresarios. Prefiro non dicir nada. Está medio morto. Parece que está medio moribundo. Apagado, non Claro. morto. A seguridade, estacionamientos de autos, esas cousas. Non encontro unha idea para min, pero bueno, tranquilo, pacífico, non pode ser máis. Describe cariño con una sola palabra. Beleza. Bonito. Xo odio o seu nombre. Natureza. Corazón. Extraordinario. Es lo máximo. Maravilloso, encantador, tiene todo. Que eu quero moito, e sempre o quixen. É o meu pueblo onde eu nacín. ¿Qué opinas do goberno actual de cariño? Bueno, non fai moito por facer de sí, dicir, debía de tratar de facer algo máis para facerse ver. Teñen de puñer de acordo entre eles. Que pouco poden facer, tanto estes como os que estuveron, porque é un pobo moi pequeno con poucos habitantes. Pois, eu, por exemplo, tiven aí un problemilla con eles por un tema de sanidade, aínda estamos intentando solucionalo, entón para min debería de cambiar. Hai goberno, algo é algo, non ten así moi boa prensa. Pois, bueno, a ver, o goberno actual de Cariño, pois fai o que pode. E se non fai máis é porque non quere. Falta a pesca en Cariño, falta a industria en Cariño. Parece que está dormindo. Onde non hai onde sacar, non hai onde dar. Bastante mellorable. É moi mellorable. Antes era outra cousa. Bueno, xentiña, ata aquí o programa de hoxe, Espero que vos gustase. E que estedes atentos aos próximos programas. E tamén seguídenos nas nosas redes, que non vos custa nada. Moitas grazas por vernos. Un aplauso para o meu pueblo. Aupa, Cariño.